González ayer negou que os socialistas quixesen trasladar a estatua de Loriga hai 30 anos, como explicou Crespo. Aclarou que ninguén pide que se retire esta estatua, nin a de Ramón Aller, senón que se respete a idea coa que foron concebidas. Deben de gustar moito a él, porque debo ir falar delas maravillas, pero non supen que estuvera nunca como antifranquista en ningún frente, ningún acto. Por desgracia, digolle que non lle podo preguntar a meu pai nada ahora, porque morreu, como todos saben, o ano pasado. Pero sei que non se lle ocurrirían barbaridades dese estilo. O voceiro socialista pídelle tamén ao alcalde que non se apunte tantos no progreso de Lalín. Que se reacorda moito daqueles anos, porque Lalín medrou como que medra calquer pobo en 35 anos que pasaron, pero de feito, todas as cousas grandes que el di que fixo por Lalín, pois vemos, se analizamos unhas cuantas, vemos que estaban feitas moito antes de chegar el, nin siquiera de pensar en chegar ao Concello. A Feira do Cocido estaba inventada desde moito antes de que el se achegara, ni como concelleiro, ni se lle pasara pola cabeza, desde que era rapaz.